A parroquia vilanovesa de Baión prepárase para viaxar de novo ao pasado. A Asociación O Castro organiza para esta fin de semana a 7ª edición da Mostra de Oficios, Tradicións e Xogos Populares, unha cita que atrae a veciñanza da comarca e doutras zonas de Galicia. A parte de xente que ven da zona, por suposto, facemos énfasis en que van vir maiores de todos os concellos de aquí do Salnés, pero non solamente do Salnés, van a vir de concellos maiores e alcaldes de tan dispares como de Cariño, Fonsagrada e Viana do Bolo. As actividades vanse desenvolver ao longo de toda a fin de semana. As representacións dos diferentes oficios tradicionais teñen un peso importante dentro da programación. Ali vamos a topar, por exemplo, o último follalateiro de Galicia, que é do Concello de Meis, zoqueiros, xente que traballa o coiro, cestería, augardenteiro, por exemplo, todo o que é relacionado con instrumentos musicais. Dende a organización tamén destacan o conxunto de obradoiros desta edición, pensados para o público xeral, pero poñendo especial énfase na rapazada. Durante un tempo, a xente vai poder aproximarse a obradoiros de cestería, de traballo no barro. Temos un que leva a Celina, que é do follato do millo. Temos un de cociña tradicional. O cartel complétase con diferentes representacións de tradicións ou costumes que se foron perdendo co tempo. Hai outra parte que intentamos representar, que é a vida de antes. É dicir, como se desenvolvían as tarefas fundamentais do campo. Entón, aí temos, por exemplo, o carro con bois, unha parella de bois que tira o carro, como a xente iba no carro a buscar o toxo, a buscar a erva, entón, como se axudaban entre sí os veciños. Ademais, durante a fin de semana hai outras propostas, como unha andaina da Santa Compaña ou actuacións musicais, todo para reivindicar a sabedoría popular dos nosos antergos e loitar para que as nosas orixes non caian no esquecemento. Un pobo que non coñeza, que non aprecia as súas tradicións, pois non é un pobo moi digno. Entón, nos o que queremos é poñer en valor eso. A mostra contará con zonas de aparcadoiro e tamén de carpa cun ollo posto no ceo para que a ameaza de choiva non sexa un impedimento para que Baión regrese de novo aos anos 60 e 70.